Ben, e vouvos empezar por ler un texto que pertence ao libro Volverlles a Palabra, homenaxe aos represaliados do franquismo, que editamos hai un par de anos. É un poema, chamase Furriolo, e está composto para o acto do 27 de agosto de 2006, organizado pola Asociación Arraianos, en homenaxe aos represaliados na contorna celanovesa, para que a serra que lle dá nome ao poema se converta para sempre en símbolo de liberdade. E aí vai o poema. Calaron vos a boca na flor da vida, sangrando impotencia. A súa impotencia de querer vencer e non convencer. A ti, mestre, obreiro, alcalde, labrego, estudante, proletario, dígoche que non teño palabras para volver a túa voz de home enteiro, de muller esperanza. O vento sen sentidos levou o suspiro do derradeiro alento da madrugada nunha gavia asasina. Galiza, mutilada, aldraxada, queimada, fusilada, para nunca máis, outra vez, nunca máis, poder florecer. Malditos, miserables, cobardes asasinos de camisa azul e paseos nocturnos caudalosos, cautelosos, que carraxastes a morte ás gabelas incendiando de sangue o corazón da nosa terra. E aquí, neste furriolo que un día sentiu perder todo o alento e abrasarse a intelixencia, no vosso sangue derramado de tiro na cabeza e milleiros de ríos estiñados, o vosso nome é un outeiro, unha cima de aire que agora xa se pode respirar con ollos renovados e que sempre ten presente que un día a vosa vida pagou a pena e vale todas as palabras que o vento desta serra lle levanta cada día a impotencia.